E tampouco perdan detalle das imaxes do Estadio Municipal de Riazor. Vai haber seguro invasión de campo porque este minuto, o próximo minuto, é agardado na Coruña desde hai máis de 6 anos. Está a piques de chegar. O Deportivo vai entoalo a Lirón. O Deportivo vai ser campeón de Liga e engallerse o grupo de 8 equipos que ata o momento conseguiron gañar a Liga. Nestes momentos remata o partido Deportivo campeón da Liga Española. Xosé Manuel Moldes. É a festa do fútbol galego e inevitable esa imaxe en Riazor. 36.000 afeccionados estaban dando viazos aos seus equipos e eses siareiros están a invadir agora o terreo de xogo. Un equipo que pasará a historia. O Deportivo 19 de maio do ano 2000, o conxunto galego é campeón. O equipo de Javier Irureta e xogadores como Songó, Manuel Pablo, Donato, Naibet, Romero, Mauro Silva, Jokanovic, Fran Víctor, Salmiña Macai, ese foi o equipo titular que conquistou este título de Liga. Os afeccionados que queren guardar as redes da portería como sinal de lembranza desta cita histórica do fútbol galego, o Deportivo pasa a historia do fútbol español e o noveno club que consigue un título de Liga. Segundos despois estoupan os fogos de artificio na Coruña, sesión de fogos artificiais na cidade da Coruña para conmemorar esta data que xa é historia para toda Galicia. 19 de maio de 2000, o Deportivo campeón entra no selecto grupo, no grupo dos elixidos, no grupo de elite da historia do fútbol español. Antes o Real Madrid, o Barcelona, o Atlético de Madrid, a Real Sociedade, o Athletic Club de Bilbao, o Betis, o Sevilla e agora o Deportivo. Non son 8, son 9. 9 campións de Liga en 69 temporadas. Un deles, o último, é galego. O Deportivo da Coruña, campeón da temporada 1999-2000. Galicia inteira, a Coruña en particular, é unha festa. Todos queren levar agasallos recordos deste partido. As redes das porterías non van durar moito e vexan un dos xogadores máis queridos pola afección do Deportivo, o capitán Fran, que é sacado a ombreiros polos seguidores deportivistas. Empeza aquí cando son as 11 da noite menos 8 minutos o verdadeiro programa especial da Televisión de Galicia. Un programa especial que nos ha de levar a altas horas da madrugada para que vostedes non perdan detalle, para que teñan todo o que haxa que ter desta festa da Coruña, desta festa deportivista, desta festa do fútbol galego. E a saber, Xosé Manuel, como van a abandonar os xogadores do Deportivo o terreo de xogo. A ver de que forma gañan os vestiarios. Pois a mostra aí a tiñan Fran, o capitán, que no pasado verán tiña que operarse dos abdutores, que chegara a estar 4 meses no dico seco, que volvera coa liga xa mediada, e aí o teñen en calzóns, porque non lle quedan nin medias, nin tampouco pantalón, nin tampouco camiseta. O calzón co número 10, o capitán, o mítico capitán do Deportivo, esa zurda de ouro, que tenta sair de Riazor detrás de todos estes xiareiros. 36.000 afeccionados, o Deportivo campeón e Irureta consigue un título de Liga. Había 14 anos que un adestrador español non gañaba un título de Liga, logra o Irureta adestrando o Deportivo. 19 de maio do 2000, o Deportivo campeón. Os números do conxunto galego, a regularidade e o mellor local do campeonato, segundo máximo goleador, e 69 puntos na clasificación. Ninguén se move no Estadio Municipal de Riazor. Insistimos que imaxes tan distintas ás de hai 6 anos. Totalmente invadido o terreo de xogo por milleiros de seguidores. Lembren que na Fonte de 4 Camiños, desde hai 54 minutos aproximadamente, está o tráfico rodado xa cortado e hai moitísimos seguidores, milleiros xa de seguidores, agardando que veñan os que están en Riazor e que, sobre todo, cheguen os grandes heróis da xornada, os xogadores do Deportivo. Ninguén se acorda xa da irregularidade a domicilio na segunda volta. Todos teñen gravadas nas súas retinas estas imaxes, as imaxes dunha afección que quería un título de Liga e que xa o ten gañado merecidamente, gañado a pulso, porque a Liga sempre a gaña o mellor. Este ano o Deportivo foi o mellor, 69 puntos o equipo coruñés, 64 o Barcelona, 5 puntos polo tanto de diferencia, e 64 puntos tamén o Valencia. E lembren a ultranova da xornada, o Celta vai xogar a Copa Intertoto, haberá, polo tanto, representación galega nesta competición europea que dá opción a xogar a Copa da UEFA a vindeira temporada. A temporada 2000-2001, a temporada que empezará a España co Deportivo xogando a Supercopa de España por segunda temporada, e unha temporada que empezará, non sabemos ainda en que campo, con xogadores de calquera dos equipos da elite do fútbol español facendo o corredor de campións os xogadores do Deportivo.
Volvemos con imaxes e comentarios desde Riazor. Xosé Manuel Moldes. E apenas se ve verde no Estadio Coruñés porque o único que se ve son Ledicia, eses milleiros de afeccionados que están no terreo de xogo. Deportivo fora en 3 ocasións segundo na Liga Española na temporada 49-50, 93-94, 94-95. Subiu ese chanzo da elite, ese salto de calidade. O conxunto galego é campeón de Liga. Riazor foi o fortín que prometía Irureta dende principios de temporada. Aí é onde gañou o Deportivo a Liga, na seguridade, na eficacia, na resolución e na pegada que tivo no seu campo. En Riazor o Deportivo proclamouse campeón de Liga e aí teñen a imaxe, Riazor invadido polos afeccionados e son as 11 menos 4 minutos. Vexan as imaxes da fonte de Catro Camiños, da praza de Catro Camiños, unha enorme copa, unha reproducción da Copa da Liga. Vai coroar os festexos da afección do Deportivo. A verdade é que ese poste corre serio risco de ceder en calquera momento co peso dos aficionados que están en riba del. A ledicia dos aficionados deportivistas, todos expresan a súa ledicia da forma máis inverosímil. Este aficionado acórdase especialmente de Fran, do capitán do Deportivo, do único xogador galego presente no 11 habitual de Javier Irureta. Os outros dous, Xosé Ramón e Dani Mayo, seguro que comparten a ledicia do menor dos irmáns González Pérez. Toda a Coruña é unha pura ledicia, é un puro exercicio de ledicia porque o Deportivo é campeón da Liga 99-2000. Estamos vendo como están deixando un espacio, supoñemos, para que volvan sair ao terreo de xogo os xogadores de Javier Irureta. E seguro que tamén se deixará ver polo céspede o presidente do Deportivo, Augusto César Lendoiro. Agora xa hai 26 xogadores que son campións de Liga, tan só había 8 no plantel do conxunto galego que en algunha ocasión gañaran un campeonato e agora todos eles, incluídos Xosé Ramón, Dani Mayo e Basir, que non xogaron ningún minuto nesta Liga Española, pero que esta tarde estaban incluso na concentración do conxunto galego. Queríaos xunto ao equipo Javier Irureta, todos eles, os que xogaron hoxe no equipo titular, os que estaban no banco de suplentes e mesmo os que quedaron fora da convocatoria, como Fernando Ramis e o mancado César e Flavio, están a celebrar arestora no vestiario de Riazor o título de Liga. Moitísimos xiareiros no terreo de xogo agardando e veremos se acontece que volven os heróis a Riazor. A fin de semana na Coruña vai ser longa, unha fin de semana na que van ter lugar unha serie de actos previstos xa polo Deportivo, polo Consello de Administración do Deportivo, para festexar o título de Liga. Vexan de novo a praza de Catro Camiños, totalmente despexada a fonte, hai policías locais enrodeando a mesma. No Estadio Municipal de Riazor non sei se é posible agora pinchar o señal que nos chega desde Riazor, non vai ser posible. Vexan aí temos unha das imaxes do día, Augusto César Lendoiro brincando, saltando ata hai uns segundos con toda a afección do Deportivo. Dicía eu que hai unha serie de actos previstos a partir de xa, a parte da chegada dos xogadores a fonte de Catro Camiños, unha cea despedida da temporada no Praia Club, nunha das sedes da entidade coruñesa, e a partir de mañá, con horarios que ainda están por confirmar, haberá unha recepción por parte do alcalde da Coruña, por parte de todo o Concello coruñés, os campións de Liga, e ademais farase unha ofrenda floral á patrona da Coruña, Nosa Señora do Rosario. Había incluso posibilidades de que se alugase por parte do Deportivo un autobús descuberto para que os xogadores do Deportivo paseasen a súa condición de título de Liga. Hai que esperar uns meses para ver a Copa na Coruña. Paseasen esa condición de campións polas rúas da Coruña. Queda todo por confirmar tamén este extremo. O certo é que esta fin de semana vai ser unha pura festa na Coruña. Todos co Deportivo, todos cos campións da Liga 1999-2000. É unha das competicións, ademais, un campeonato dos máis disputados, e que para aqueles que din que vai gañar o menos malo, pois habería que apuntar bastantes datos. Decir simplemente que os finalistas da Liga de Campeóns, o Valencia e o Real Madrid, pois ben, un deles, agora mesmo o Real Madrid, tan só ten posibilidades de xogar a Liga de Campeóns a próxima temporada, gañando o próximo mércores o Valencia, un Valencia que sí ten asegurada esa praza. Ademais, o Barcelona quedou nada máis e nada menos que a 5 puntos do Deportivo, e equipos con presupostos altísimos, máis altos
co orzamento que ten este ano Deportivo, equipos como Betis e o Atlético de Madrid xogarán a vindeira campaña na segunda división. Estes son un pouco os datos que reflicten que esta Liga 99-2000 foi unha das máis competidas desta década, sen favoritos claros, e aí vemos ese home, Donato, volveu ser a referencia, era o minuto 2 e marcaba de cabeza, adiantándose a toda a defensa do Español. A partir de aí, xa o partido foi do Deportivo, un Deportivo que dominou, gozou de importantes oportunidades e despois, por suposto, marcaría Roy Mackay. Non sei se acerto en ver na camiseta de Donato, debaixo da camiseta de Donato, unha segunda camiseta, e creo que a dedicatoria ao gol vai a Orejuela, un xogador que fora do Atlético de Madrid, que fora compañeiro de Donato cando Donato chegou a España, aló por finais da década dos 90, e creo que a dedicatoria é para Orejuela, futbolista xa retirado desde hai bastantes temporadas. Vemos a repetición do segundo gol de Mackay. Lembren que ao final foron 22 os goles do dianteiro holandés do Deportivo. Na súa primeira temporada no Deportivo era unha ocasión fallada por Mackay, neste caso, na súa primeira temporada, Mackay e o Pichichi do equipo coruñés con 22 tantos. Este si é o gol de Mackay, o segundo tanto do Deportivo, 22º gol da temporada do dianteiro holandés. O pasado ano no Tenerife descendeu a segunda división co equipo illeiro e un ano despois, nada máis e nada menos que se proclama campeón de Liga co Deportivo e ademais sendo un dos xogadores máis destacados, por non dicir o máis destacado da temporada no equipo de Javier Irureta. 22 goles de Mackay, 18 en Riazor, ese o seu aval, a súa mellor marca como futbolista. Nunca marcara tantos. E outro dos xogadores protagonista, Naibet, que no minuto 36 da primeira metade tivo que sacar dende a liña de portería o lanzamento de Lucas. Foi un momento importante porque o Deportivo gañaba 2-0, non se sabía cal podía ser a reacción do Español e o Deportivo, coa seguridade defensiva que amosou e coa eficacia no ataque, resolveu ese encontro. Riazor amosou unha gran entrada, a mellor dos últimos anos, e o conxunto galego que se proclamou campeón de Liga. Necesitaba, cando menos, puntuar para non de perder doutros resultados. Gañou este encontro ante un Español que será un dos finalistas da Copa do Rei. O equipo galego, que foi o mellor local do campeonato, o segundo máximo goleador, e amosou 69 puntos. O equipo máis regular esta temporada 1999-2000. E a festa que había en Riazor, no campo coruñés, trasladas a Estora, fora do campo, a esa praza de 4 caminos, onde veremos se finalmente aparecen os xogadores de Javier Irureta. Claro que os están a agardar aí e tamén os están a agardar en Riazor. Sí, a verdade é que un non sabe para onde mirar, se para a Fonte de 4 Camiños, onde hai unha festa realmente increíble, ou se para o propio céspede do Estadio Municipal de Riazor. Vemos imaxes do Paseo Marítimo, vemos imaxes da zona da Avenida Barrié de la Maza, onde hai algún siareiro, algún aficionado que nin está na Fonte de 4 Camiños, nin está no Estadio Municipal de Riazor, que supoñemos andan un pouco despistados, non saben se tirar para un lado ou para outro. Eu estou convencido que as portas do Estadio Municipal de Riazor abríronse ao final do partido porque nas bancadas ninguén se moveu e o céspede do Estadio Municipal de Riazor está totalmente cheo, invadido polos aficionados. Así que debe haber moitísimos, máis de 40.000 persoas agora mesmo no Estadio Municipal de Riazor, entre as bancadas e o céspede. Víamos antes os aledaños do Praia Club, a xente abandonando xa o Estadio Municipal de Riazor e o Pazo dos Deportes e dirixíndose ou ben para a Praia de Riazor ou ben para a Fonte de 4 Camiños. Unha fonte que vai volver ser o escenario testemunha dos éxitos do Deportivo, antes non tan impresionantes como de agora. Esta é a Fonte de 4 Camiños, non sabemos moi ben que ocorre. Vemos un lume. Cando no Estadio Municipal de Riazor imos ir ao sinal que nos chega desde o estadio, porque hai varios xogadores do primeiro plantel do Deportivo no palco presidencial entonando o We Are the Champions, que soa por vez primeira na historia na Liga Española para un equipo galego. Escoitamos.
Son os campeóns da Liga 1999-2000, o Real Club Deportivo da Coruña. A Televisión de Galicia ten emprazados moitos puntos informativos ao longo da cidade herculina para que vostedes vexan a festa que vive desde hai aproximadamente uns 15 minutos a cidade coruñesa. Vexan que algúns queren levarse como recordo tepes do Estadio Municipal de Riazor, un céspede que vai pasar a historia. Un céspede que vai pasar a historia, mentres vemos aí a xente, xogadores como Schurrer, como Víctor, Jokanovic, Está Couva, está tamén Jackson Go. Todos no palco presidencial, saltando, brincando, facendo o que están a facer milleiros de seguidores non só na Coruña, senón tamén fora da Coruña. Non nos queremos esquecer daqueles deportivistas, daqueles galegos do exterior, aqueles que están a seguir o título de Liga, esta festa, a festa máis importante do fútbol galego lonxe de Galicia, e que seguro estarán vivindo con tanta emoción, senón máis emoción, que a xente da Coruña esta data histórica, este 19 de maio de 2000, día no que o equipo galego, día no que o Deportivo se proclamou campeón de Liga. Ese We Are the Champions, que é un pouco o himno oficioso da Liga de Campeóns, que xogará por dereito Deportivo ano que ven, unha liga que vai cambiar ademais de formato, xa non vai haber esas dúas liguiñas, tan só vai haber unha. O Deportivo vai xogala como campeón da Liga Española, a Liga de Campeóns, e fíxense pois a cantidad de equipos importantes que poderán estar en Riazor, equipos como Lazio, Manchester, Bayern, o campeón tamén das ligas francesas, en definitiva, todo un elenco de conxuntos que lle van dar máis categorías se cabe o Deportivo, o deportivismo en xeral. Os xogadores que continúan saudando desde o palco de autoridades, tamén está aí o doutor Cobián, o médico do Deportivo, xente como Ramis, que non dispuxo de moitas oportunidades esta temporada, pero que quere sumarse á festa. E vemos como o estadio de Riazor, o que o céspede, continúa absolutamente cheo, igual que as bancadas, aínda que supoñemos que pouco a pouco a xente dirixirase cara a 4 camiños. Supoñemos que non todos os que queiran ir poderán acudir á praza a celebrar o título. Alí celebráronse títulos como da Supercopa, a Copa do Rei, o ascenso, no seu día a permanencia. A clasificación para a Copa da UEFA tamén, a primeira. Todo ese traballo, esa semente que eses días, aqueles días, comenzou xa a xerminar, pois agora obtén os seus froitos con este campeonato de Liga 99-2000. E seguro que tamén o corazón de todos estes aficionados están aqueles componentes, aqueles membros do Superdepor, do Depor que por primeira vez sorprendeu o fútbol español e que quedou a poucos metros dun título de Liga. Alfredo, Nando, Aldana, Rivera, Liaño, Claudio, Bebeto, Jukic, por suposto que todos recordarán a Jukic, inesquecible a pegada que deixou o xogador yugoslavo agora na Ribeira da súa Valencia, inesquecible a pegada que deixou na Coruña. Falaba antes de Alfredo Santalena, o xogador que marcou o gol da victoria naquela final da Copa do Rei de 1995, na reanudación daquela final, suspendida un sábado e reanudada un martes, pois ben, aos poucos segundos de empezar, de reanudarse esa final, Alfredo Santalena, o pequeno Alfredo Santalena, saltou máis co xigantón Zubizarreta para batelo e conseguir pro Deportivo o primeiro título oficial da entidade coruñesa, aquela Copa do Rei da temporada 1994-95. Meses despois chegaría a Supercopa e anos despois o título máis ansiado, o título de campeón de Liga. O Deportivo é o campeón do torneo da regularidade do fútbol español. Tamén hai que lembrarse quizáis de outro sevillista agora, como Nando, que fora aquel home que provocara o penalti. Hai 6 temporadas que posteriormente errara Jukic. En definitiva, moitísimos xogadores que agora viven noutros conxuntos e que de seguro que o están a celebrar, como seguro que o está a celebrar Arestora Bebeto e a súa familia, hoxe enfundados coa camiseta do Deportivo, e a pesar de que o encontro ia no ver altas horas da madrugada, pois non quixeron perder detalle, seguro que o están celebrando con cava, con champán, e despois até intentaremos falar con Bebeto para coñecer un pouquiño máis as súas impresións. Seguro contento polo seu gran amigo, como é Mauro Silva, un dos poucos que quedan xa daquel Deportivo do ano
1994. Todo empezou o 22 de agosto de 1999. Aquel día o Deportivo debutaba na temporada cunha victoria, cunha goleada ante o Alavés por 4-1, con 3 goles de Roy Mackay. Pero todo empezou a fraguarse na 12ª xornada de Liga, concretamente no mes de outubro, no mes de novembro. O día, concretamente estou buscando nos meus apuntes, 21 de novembro de 1999, cando o Deportivo goleaba por 5-2 ao Sevilla e colocábase por 11ª na temporada líder da Liga Española. Desde aquela e ata hoxe, despois de 26 semanas liderando o fútbol español, pasaron 26 xornadas, pasaron pois 6 meses e o Deportivo culmina unha temporada que creo que non merece ningún tipo de reproche por parte de ningún crítico, de ningún comentarista, de ningún aficionado do fútbol español. Porque é moi difícil aguantar como líder durante 26 xornadas, aguantar as embestidas de grandes equipos como Barcelona ou como os dous finalistas da Liga de Campións, o Valencia e o Real Madrid, aguantar ata o final e coroarse na derradeira xornada con 5 puntos de diferencia, campeón de Liga, como fixo o Deportivo este 19 de maio. E curioso, veíamos aí a Songó aquel día, que la 12ª xornada, na que o Deportivo por segunda vez era líder, aínda que desde aquel encontro xa non deixou o liderato, pois Songó fora expulsado e Flavio tivera que estar na portería, aínda que fora un partido bastante doado pro Deportivo, que goleara por 5-2 o Sevilla. A partir de aí xa tivo unha diferencia importante que pouco a pouco iría reducindo, pero ao final o Deportivo, con todo o merecemento, levouse o campeonato. Soa no Estadio Municipal da Coruña, o vivir na Coruña que bonito é. Unha das cancións máis tradicionais cantadas polos coruñeses nos días de festa e todos os anos. A partir de agora, o 19 de maio vai ser un día de festa, porque vai pasar a historia como día no que quedou campeón o equipo coruñés. E vexan, non podía faltar a gaita galega na fonte de 4 camiños. Non sei se é posible escoitala. Non porque acaban de deixar de tocala. A gaita tamén presente nos festexos, nas celebracións do equipo deportivista. En Riazor ninguén se move, nin siquiera os xogadores deportivistas que continúan no palco presidencial. Dende o ano 1906 que se creou o Deportivo, despois de 2 anos, as últimas temporadas de dominio do Barcelona de Luis van Gaal, a alternativa agora no fútbol español é galega. E todo isto no palco presidencial, os xogadores que os seguen a pasar por todo grande, que máis disfrutan son os argentinos, Scaloni e Schürrle, e o presidente Augusto César Lendoiro, que cederá a súa garabata. Haberá unha puxa en internet para ver quen se leva a garabata do presidente neste día histórico pro Deportivo. 2 anos de dominio de Barcelona e agora alternativa galega, alternativa do Deportivo. Aí os xogadores do conxunto galego que seguen rendíndolle unha homenaxe tamén a súa afección, porque en Riazor foi onde se labrou este título de Liga. O Deportivo foi o mellor conxunto local do campeonato no seu campo, gañou 16 encontros, empatou 1 e tan só perdeu 2. O Deportivo, e aí teñen os xogadores, Schürrle, Jaime, Pauleta, estaba tamén Scaloni e Turu Flores. Son os argentinos os que lle están a por salsa a Arestora, aínda que non vimos ata agora o adestrador, a Javier Irureta, un home habitualmente moi prudente, moi calculador en todas as súas palabras. El pronosticou hai moitísimos veces que o Deportivo se gañaba no seu campo en Riazor, se non perdía aí, ia ser campeón de Liga, non o fixo Deportivo, e o conxunto galego proclamouse campeón, primeiro clasificado da Liga Española nesta temporada. Comentamos agora unha noticia que nos acaba de chegar pola Axencia EFE. A ministra de Educación, Cultura e Deporte, Pilar del Castillo, e o secretario de Estado para o Deporte, Juan Antonio Gómez Angulo, enviaron esta noite un telegrama a Augusto César Lendoiro, presidente do Deportivo, no que o felicitan por ter obtido o título de la Liga Española de Fútbol en Primeira División. Segundo informaron a Axencia EFE fontes próximas a devanditas autoridades, a ministra e o secretario de Estado expresan a Lendoiro a súa felicitación e lle solicitan que lla faga extensiva a directiva, ao corpo técnico e ao cadro de xogadores. É seguro unha das primeiras felicitacións que recibe o Deportivo pois media hora despois, apenas media hora despois de que rematase a temporada 1999-2000.
30 temporadas do Deportivo en primeira con números xa importantes, 960 partidos, 354 victorias, coa de hoxe, 234 empates e 372 derrotas. Todo isto nas 30 temporadas que pasou o Deportivo na primeira división. Este ano conseguiu, por fin, o campeonato que tanto se desexaba, un Deportivo que, como efectivamente comentaba ao longo desta campaña Javier Irureta, solventou con moitísima diligencia case que todos os encontros de Riazor, sobre todo na segunda volta, onde tan só cedeu un empate hai 2 xornadas diante do Real Zaragoza en esa fortaleza do seu estadio. Ao final, os números e este título deronlle a razón a un Javier Irureta exultante na súa segunda etapa a fronte do Deportivo. O presidente da Xunta de Galicia, Manuel Fraga Iribarne, difundiu esta noite unha declaración institucional con motivo do título de campeón da Liga 1999-2000 que logrou o Deportivo e no que subliña o éxito histórico tantas veces desexado por un equipo desta terra. O xefe do Executivo galego expresa a súa convicción de que nestes momentos representa os sentimentos que embargan a inmensa maioría dos galegos. Di textualmente a declaración institucional do presidente da Xunta: con humildade e sen alardes, pero con constancia e tenacidade encomiables, o fútbol galego viña loitando durante anos e anos por un triunfo como este, sementando cun xogo excelente os campos de fútbol de España e de Europa. E un pouco que decíamos antes, non todo o mundo que queira vai poder entrar na Praza de Catro Camiños. Fíxense no aspecto que presenta, a ver tamén como chegan ata aí os xogadores do Deportivo, porque aí non cabía ninguén máis. Lembren que ao longo da tarde, sobre todo xa no descanso, moitísima xente xa se achegou á Praza de Catro Camiños e despois, hai aproximadamente media hora, as forzas de seguridade, falando coa xente que ali estaba, intentaron, e ao final o conseguiron, desaloxar a fonte para que así todos os afeccionados poidan desfrutar e poidan celebrar cos seus ídolos, cos seus xogadores, este título. Aí está, unha nova toma da Praza de Catro Camiños, ainda semella que hai algún oquiño por ali ao fondo, pero vai ser realmente complicado que todo o mundo que queira poida acudir a esa praza. Sigo lendolles a mensaxe institucional de Manuel Fraga, presidente da Xunta. Di que a victoria do Deportivo é unha victoria de toda Galicia e de todos os galegos e destaca que por riba das lexítimas preferencias e simpatías de cada un, este logro debe servir máis que nunca para unir as afeccións nun orgullo e nunha ledicia comuns, a de saber que o esforzo e a boa xestión poden derrotar desde a modestia os que fundamentan o triunfo en enormes presupostos e fichaxes rutilantes. Personalmente, afirma o presidente da Xunta, creo que este éxito simboliza tamén o cambio de mentalidade que todo o deporte galego ven experimentando desde hai unha década, na que se despoxou de posibles complexos de inferioridade e comezou a ascender con decisión ás cotas máis altas da élite. E podemos ver xa no estadio de Riazor como pouco a pouco xa xente marcha do terreo de xogo, as bancadas tan prácticamente baleiras, algúns xogadores permanecen no palco de autoridades, pero a festa que se viviu ata hai escasos minutos no estadio de Riazor agora vaise prolongar e seguro que ata altas horas da madrugada polas rúas de toda a Coruña e tamén de moitas vilas de Galicia e ali onde existan xareiros do Deportivo. Aí vemos outra panorámica de Catro Camiños, a xente que se sube onde sexas con tal de poder ver os seus ídolos, e tamén veíamos como todos queren levarse algún recordo de Riazor. Xente que se leva un pouco de céspede, pero como se leven todo, ainda lle queda ao Deportivo xogar un partido no seu estadio, será ademais de homenaxe á afección. A mensaxe do presidente da Xunta conclúe expresando a súa máis sincera noraboa á familia branca e azul, comezando polo presidente deportivista Augusto César Lendoiro e continuando polo corpo técnico, xogadores e afección. O presidente da Xunta remata dicindo a todos eles gracias por esta ledicia. E continuamos vendo as imaxes de Riazor, tan só queda xente no palco, no que son as bancadas, e pouca máis no que foi o céspede, o escenario, onde hoxe o Deportivo gañou o título con ese gol de Donatos, 2 minutos, e despois Roy Mackay, o Pichichi. A gran revelación este ano do Deportivo, internacional holandés, que deberá partir seguramente xa a próxima semana cara a Holanda, posto que ali a súa selección terá que xogar a Eurocopa.
A festa é unánime en toda a cidade da Coruña, mentres vemos como dentro de 2 minutos vai empezar a falar Francisco Flores, o técnico do Español. Por certo, que acertábamos a ver nalgúnas imaxes que nos ofrecían desde o palco presidencial do Estadio Municipal de Riazor que Xalmiña tiña o pelo pintado, creo que de branco. Debeu ser unha aposta e a ver se o podemos confirmar ao longo desta noite, ao longo desta longa noite que nos agarda en toda Galicia, especialmente na Coruña e aquí tamén na Televisión de Galicia, porque queremos levarlle ata o derradeiro minuto de festa que se viva na Coruña con motivo deste fito histórico pro deporte galego. A primeira liga, o primeiro título de liga pro fútbol do noso país. Son as 11 da noite e 20 minutos. Vexan como empezan tamén a abarrotarse de xente as rúas aledañas, a fonte, a praza de Catro Camiños. Estamos convencidos que vai haber 100.000 persoas, se non se supera esta cifra, na fonte de Catro Camiños, na noite máis leda da historia do Deportivo da Coruña. Haberá moitas apostas no vestiario do Deportivo entre os xogadores, eles mesmos o dicían nas horas previas a este encontro, e o campeón de inverno acaba tamén como campeón da primavera. O Deportivo, se na década dos 90 levaba os seus afeccionados unha Copa do Rei, unha Supercopa, agora subiu ese chanzo, ese salto de calidade, e a restora conxunto galego é campeón de liga. Noveno club na historia do fútbol español que o conseguen, e os afeccionados conseguen a levar recordos para as súas casas. Ninguén quere esquecer esta data, 19 de maio do 2000. Lembran, porque un equipo galego por primeira vez na historia do fútbol español é campeón. E aí está reflectida nos afeccionados que ainda seguen en Riazor a ledicia, o conxunto de Javier Irureta, o adestrador que cúmprese a segunda temporada no conxunto galego, e aí ten agora os fogos de artificio. A celebración da Coruña por todo alto, porque o Deportivo é o mellor do fútbol español. Continuamos vendo como os fogos de artificio alumean a noite de maior festa que se recorda na cidade desde hai moitísimos anos. Seguro que a afección recorda nomes como os de Juan Acuña, como os de Amancio Amaro, Luis Suárez, Francisco Bullo, Veloso, Bebeto. Son nomes que estarán para sempre ligados á historia do Deportivo. No futuro tamén se recordará especialmente que cun técnico nacional, Javier Irureta, con xogadores españois como Fran, Víctor, Manuel Pablo, Romero, César, Ramis, Xosé Ramón, os hispano-brasileiros Donato e Mauro Silva, os brasileiros Xalmiña e Flavio Conceição, o holandés Macai, o marroquín Aibet, o portugués Pauleta, o yugoslavo Jokanovic, o italo-argentino Scaloni e outros moitos, o Deportivo con todos estes nomes, con todos estes xogadores e adestrador, alcanzou a gloria da mellor liga do mundo, da Liga das Estrelas, un 19 de maio de 2000. Aí temos a panorámica do estadio de Riazor, unha fermosa imaxe cos fogos de artificio ali ao fondo. No estadio de Riazor cada vez con menos xente. Ao final, as matemáticas, as predicións que se fixeron daban ao Deportivo un 81% de posibilidades, cumpríronse. Lembren a outra noticia da xornada. O Celta xogará a Copa Intertoto a partir do mes de xullo. Atención, porque queda sétimo e, polo tanto, vai xogar a Copa Intertoto a partir do mes de xullo, non en xullo, como lle vai ocurrir o oitavo clasificado, que vai ser o Valladolid. Digo que o Celta estará na Copa Intertoto, pois ben, temos declaracións do seu adestrador, Víctor Fernández, o remate do partido do Camp Nou, Barcelona 2, Celta 2, declaracións de felicitación ao Deportivo polo título de campeón de Liga. Porque un equipo que ha logrado conservar el liderazgo durante más de 18 o 20 jornadas, quiere decir que ha sido un equipo muy regular. Posiblemente ha sufrido más o en exceso en las últimas jornadas por la presión o porque no alcanzaban ese punto de regularidad en los resultados. Pero yo creo que es el equipo que más méritos ha hecho. Mi más sincera felicitación al Deportivo y a su afición, porque me imagino que se habrá cumplido un sueño inenarrable para la ciudad, y yo creo que también es un triunfo para Galicia, y yo creo que va a ser
Aí estaban as declaracións de Víctor Fernández. Lembren que un colega seu, Javier Irureta, é o primeiro técnico español que leva o seu equipo a ser campeón de Liga por vez primeiro nos últimos 14 anos. Concretamente, a última vez que un técnico español se proclamou campeón de Liga foi na temporada 1985-1986. Daquela, o canario Luis Molouni, ao fronte do Real Madrid, levara o conxunto madrileño o campeonato. Desde aquela, todos os adestradores campeóns foron estranxeiros. Pois ben, Irureta, que vai sumando éxito tras éxito, aló por onde vai pasando, polo Oviedo, polo Racing de Santander, polo Atlético de Bilbao, pola Real Sociedade, polo Celta. Lembremos que levou o Celta á competición europea despois de 20 e tantos anos ausente o equipo vigués da Copa da UEFA. Pois ben, engádese agora este novo éxito co Deportivo, cun novo equipo do Norte, campeón da Liga 1999-2000. Un Javier Irureta que sempre dicía que un dos seus mellores momentos na súa carreira, tanto como xogador como adestrador, era cando militaba no Sestao. Seguro que hai un antes e un despois aquel día, pero seguro que tamén hai un antes e un despois o día de hoxe. Javier Irureta, efectivamente, equipo que colle, equipo que consegue éxitos, posto que xa no seu día conseguira que Oviedo, un dos presupostos máis baixos, xogar a Copa da UEFA. Na súa primeira temporada no Celta, primeira e única, tamén meteu equipo na UEFA, fixo propio o ano pasado co Deportivo e este ano, pois, o seu éxito máis grande. Lembren que tamén Irureta seguirá a próxima campaña, posto que renovou por unha temporada máis a fronte da dirección técnica do Deportivo da Coruña. Para que vexan o difícil que gaña a Liga en España, nas últimas 16 temporadas gañaron a Liga 4 equipos, 14 ligas repartíronas entre o Barcelona e o Real Madrid. No 96 e no 97 gañou o Atlético de Madrid, a temporada do doblete. Agora lembren, o Atlético de Madrid vai xogar a segunda división a temporada que ven. En esta temporada 1999-2000 o Deportivo é o campeón. É dicir, a hexemonía do Real Madrid e do Barcelona só se viu interrompida en dúas ocasións, unha por parte do Atlético de Madrid na 96-97, outra por parte do Deportivo na temporada 1999-2000. Está claro que é moi difícil gañar a Liga, está claro que a Liga solamente a gaña o mellor equipo, o máis regular, e ese equipo este ano é o Deportivo. Lanza agora unha boa prima económica, uns 500 millóns de pesetas, e o que se vai repartir o vestiario do conxunto deportivista por ese premio, por ese título de campeón de Liga. Segue a festa fora de Riazor. En Riazor cada vez quedan menos afeccionados. Iso sí, segue a festa na Coruña, no Ceo, nun día soleado, nun día primaveral, en un día no que o Deportivo derrotou o Español con goles de Donato, aquel que no ano 1994 non estaba no terreo de xogo de Riazor para lanzar o famoso penalti que despois tirou Jukic. Donato marcou e tamén marcou este día Macai. Son dous xogadores importantes nos últimos anos da historia do Deportivo, porque Macai marcou esta temporada 22 goles e o Pichichi do Deportivo máximo goleador, e aí estivo unha das claves da victoria do conxunto galego esta temporada. Temporada 1999-2000 que se pecha en Riazor. Os xogadores xa non están no palco do campo coruñés, quedan cada vez menos afeccionados e a festa trasladas agora aos arredores do estadio. Chegannos máis felicitacións vía Axencia F. Felicitacións ademais importantes. Alexandre Gómez, atleta olímpico galego, un dos mellores atletas da historia do deporte galego, dixo que tamén lle alegra que o Deportivo, igual que o Celta, fixo un bo partido ante o Barcelona e se clasificou para a Copa Intertoto, que o Deportivo lograse o título de Liga. Di Alexandre Gómez que son vigués, pero tamén galego, polo que me alegro do seu triunfo. O delegado de Deportes do Concello de Vigo, Santiago Domínguez, tamén expresou a súa ledicia polo éxito do Deportivo tras gañarlle o Español por 2-0. Di textualmente o Concelleiro de Deportes vigués: primeiro teño que felicitar o Deportivo e como galego non hai dúbida de que é un motivo de satisfacción para todos. Alégrome tamén pola actitude do Celta, que fixe un partido sensacional en Barcelona e demostrou que o fútbol galego de clubes está en alza. Tocoulle o Deportivo e fago votos, declaracións de Santiago Domínguez, Concelleiro de Deportes de Vigo, porque siga a racha e o título volva a quedar en Galicia o vindeiro ano. Abondando un pouco no que comentábamos antes das dificultades que existen para conseguir un título de Liga, prácticamente en España existe un duopolio, se utilizamos termos económicos. Fíxense que desde aqueles 4 anos nos que a Real Sociedade e o Atlético de Bilbao conseguiran
por partida dobre o título de Liga, concretamente a última vez foi na temporada 83-84, despois pois foi unha alternancia do Barcelona e o Real Madrid, un Real Madrid que conseguiría entre o 85 e o 90 5 títulos de Liga consecutivos, despois sería o tempo para o Fútbol Club Barcelona con 4 consecutivos, novamente o Real Madrid, e salvo esa temporada, a 95-96, na que o Atlético de Madrid gañara a Liga e a Copa, sempre existiu o dominio dos chamados grandes, o Real Madrid e o Fútbol Club Barcelona. Ás 11 da noite, 31 minutos, o Estadio Municipal de Riazor vai baleirándose pouco a pouco e vemos como os aficionados están xa enfilando o paseo marítimo, todos eles trasladándose cara á Fonte de Catro Camiños. Agardamos a presencia de Javier Irureta na sala de prensa de Riazor. E, por certo, outra curiosidade máis, Turu Flores, o dianteiro do Deportivo, despoxouse da súa camiseta branca e azul e ten agora mesmo unha camiseta coa efixe de Diego Armando Maradona, coa cara de Diego Armando Maradona, no momento no que creo que non imos a publicidade porque temos a Irureta na sala de prensa. Escutemos o adestrador campeón, aí está, Javier Irureta. Y voy a bajar un poco porque si no, no se me va a ver aquí. El Winter Tour este. Bueno, que a veces jugando con tribotes, que le veo a tu compañero de atrás, otras veces jugando, se inventó el tema de los tribotes, otras veces jugando con 2, otras veces con 1, hemos sido el equipo más regular, 66 goles, 44 creo que nos han hecho, y contentísimos porque hemos dado una satisfacción grande y ha sido una reivindicación de la liga anterior perdida, y yo creo que solía decir al presidente que se le debía, ¿no? Igual no sé si es cierto, ¿no? Pero por lo menos hemos liquidado esa afrenta que se suponía que el fútbol español tenía con el deporte. Javier, ¿personalmente te encuentras en una nube? No, me encuentro muy tranquilo, sinceramente. Quiero, sí, encontrarme con mi mujer, con mis hijos ahora mismo, si es posible, y bueno, disfrutar con ellos. Si no sé, a los zancos, no hoy, después de cómo me han puesto, espero desde luego no coger ni un catarro. Fue difícil. Sí, pero ha estado el público sensacional. Hoy, cuando llegábamos ya en el autobús, ver todas las calles y sobre todo ahí desde donde tiene Sertucha o Melo vive, desde ahí toda la calle, desde llena de gente, banderas, yo creo que eso hacía un poco al corazón casi exaltarse, ¿no? Y el equipo, yo creo que ha salido hemos tenido el acierto del remate de Donato a un buen centro de córner de Víctor. Eso nos ha dado una cierta tranquilidad, pero claro, el equipo ha estado a veces un tanto nervioso, pero yo creo que hemos sido vencedores justos. Con el segundo gol, el de Macay, pues yo ya creo que he visto el partido más controlado y hemos hecho una segunda parte quizá de más fútbol control, aunque el calor y otros aspectos, yo creo que los nervios sobre todo nos han limitado bastante. Javier, ¿sabes que quizás este es el título más internacional que pueda tener el fútbol español, que hay gallegos en todo el mundo sí, que están celebrando este título, y particularmente en Venezuela, en Latinoamérica? Pues va por todos ellos, por todos los que están gallegos, que están no solo en América, en Europa, y solo decir que somos los campeones o los primeros campeones del año 2000 y bueno, y va por todos ellos, por supuesto. Es una reivindicación de la Liga de Asociaciones, pero quizá también para los técnicos españoles. Bueno, yo digo que hay una generación de muy buenos técnicos españoles, ¿no? Y que los directivos deben de confiar en los directivos, digo, españoles o presidentes, ¿no? Lo que ocurre que por una u otra razón, pues los equipos grandes en general están dirigidos por técnicos extranjeros. Entonces al técnico nacional le es mucho más difícil. A mí alguna vez me decían, bueno, claro, es que no has ganado una liga, por ejemplo. Claro, es muy difícil con el Logroñés o con Oviedo, es muy difícil ganar, ¿no? Eso casi, por no decir, imposible. Aquí la verdad es que tienes más posibilidades, pero seguimos siendo un equipo del nivel medio en muchos recursos, en infraestructura del equipo, en muchísimas cosas. Seguimos siendo un equipo de, no sé, si el 8, el 10, el 9, así en el fútbol español. Pero por primera vez este equipo pues ha ganado los 3 títulos que hay en España, la Copa, la Supercopa y la Liga, ¿no? Y eso es muy importante para un equipo pequeño, sobre todo, para que puede significar para otra serie de equipos un espejo, ¿no?
y que el año que viene, pues si no somos nosotros, otro equipo así pueda optar por lo menos al título. ¿Ese motivo tiene para más mérito? Es difícil, en la época de la ley Bosman, en el fútbol español es difícil solo deciros ganar una liga. Y me encuentro satisfecho, pero bueno, que es más difícil en este tipo de clubes que en otros, estoy absolutamente convencido. ¿Hayan seguido? Hoy el Real Madrid no sé qué ha hecho, ha empatado, ha perdido. Pues no, eso puede... Y al final, ¿quiénes entran entre los 4 primeros? El Valencia, que tercero, pero segundo Barcelona, Valencia, y Madrid cuarto. Y Alavés, ¿qué ha hecho? Ha perdido. Entonces, no, el Madrid cuarto, me parece. Para estar. Pues no sabía todos los resultados, solo los que nos afectaban directamente a nosotros. Pero... No, los que nos afectaban... No, a mí yo estaba aquí en el partido, los demás... Bueno, hasta casi la finalización de la primera parte no me han dicho el resultado de Barcelona, ¿eh? O sea, yo estaba a lo mío, no estaba preocupado por eso. Porque a mí quiero que lo hagan perfecto y bueno, y no, hoy también había tantos papelitos en el campo, yo no sé si eso les ha distorsionado, porque yo a veces no veía casi el balón, porque en tanta hacía un poquito y se levantaban los papelitos y ahí el balón, etcétera, bueno. No, supongo que no. Deportivo Barcelona y Valencia el año que viene en la crema de Europa, ¿no? El fútbol de verdad. Bueno, pues me alegro otra vez, hay que empezar y a ver si en la Champions podemos tener un buen recorrido, ¿no? En principio, pero ahora hay que disfrutar de esto y ya habrá tiempo para pensar en otras cosas. Es que seguiré contando, en principio ha renovado otro año, otra cosa, hoy además ha metido un gol de cabeza, o sea que por derecho propio de momento tiene prioridad para el puesto. Sí, de momento, no, es que tiene otro año, ha renovado y sigue ahí. A toda la gente que estuvo sufriendo desde el 14 de mayo del 94 hasta ahora particularmente, ¿crees que todos estos años valieron la pena? Sí, porque las cosas que duran, al final la satisfacción es mayor, ¿no? Y yo me alegro, insisto, por ellos también, porque entonces sufrieron, hoy han podido disfrutar y bueno, simbolizo en eso, en el entrenador, aquel Arsenio que lo mismo que hoy reproducía una cadena de televisión, los hechos aquí mismos, y yo creo que es un ejemplo de sencillez y de honestidad. Y bueno, Arsenio, Ballesta, que hoy ya estaba aquí, y toda aquella plantilla que yo creo que hicieron muchísimos méritos como para ser campeones, pero ellos sí que nos abrieron y nos dejaron el camino hasta decir, mira, ahora a ver si podéis llegar vosotros y deis el impulso ese y podéis ser campeones. Ellos nos abrieron a nosotros el camino. Cuando acabó el partido. Porque faltaban 4 minutos, fíjate que se le ocurre poner al cuarto árbitro 4 minutos. Venga, 5 y medio. No, pero ha puesto 4 ahí. No, por eso te digo, acaba ya el partido, que esto ya está visto para sentir. Efectivamente. Ya está, no, bueno, ya sé que queréis. A ver qué interesante estoy, ¿eh? Muy bien. Bueno, muchas gracias a vosotros y hasta la próxima. ¿Qué? ¿Qué? Corazón, bien. Supongo que está a la izquierda, ¿no? Sí, aquí. Nah. No, aparentemente, hombre, un poco más que un partido normal, ¿eh? No sé, tenía esa sensación de confianza, de que la situación nuestra era muy buena, era 3 puntos, fíjate, hasta hoy, hasta el haber perdido nos hubiese valido, ¿no? Entonces tenías esa confianza. Y creo que a lo largo de la temporada, y ya sé que para unos no está bien visto, yo respeto a todo el mundo, pero nunca he querido meter excesiva presión al equipo. Y yo creo que la clave ha sido el mantener una línea de regularidad en casa.
Y siempre que veía que el equipo, teníamos 3, 4, 5 puntos, decía, bueno, nosotros ganando los de casa, los demás tienen que ir, no solo a los de casa, a casa y fuera y tal. Y bueno, eso yo creo que ha dado una cierta confianza al equipo en que no era tan imposible, y la verdad es que también que la segunda vuelta hemos hecho fantástica en casa, y un poco débil, no, bastante débil fuera de casa, pero bueno, han sido suficientes. Y mis pronósticos matemáticos, no llegué a los 71, pero sabía que ahí iban a estar 69, 70, 71 para el campeonato. ¿Será por ello que os queda un difícil compromiso contra un equipo japonés? Aquí, todavía, estoy preocupado ahora. No, que no tengo ni idea, si yo le he visto ahora al presidente, no sé, pero igual jugáis vosotros, es igual, no hay problema. Venga, dime. Sí, enhorabuena. Vale, gracias. Remata a rolda de prensa de Javier Irureta no momento no que nos chega un despacho da Xencia F que di que milleiros de galegos reunidos en clubes e asociacións españolas da Argentina, país o que se considera a quinta provincia de Galicia, están a celebrar con xúbilo o primeiro título de Liga conseguido polo Deportivo. Declaracións tamén do exfutbolista argentino Víctor Nicolás Coco, que hai un cuarto de siglo vestiu a camiseta do Deportivo, que agora é secretario técnico do San Lorenzo de Almagro, e que dixo que esta é unha gran ledicia e un logro que se asomaba desde hai tempo porque o equipo hai moito que está no lote dos máis importantes da Liga Española. E declaracións tamén que nos chegan desde Argentina de Juan Carlos Bouzo, presidente da Federación de Sociedades Españolas, que dixo que isto que acaba de ocorrer é maravilloso. En Argentina se viviu con moito entusiasmo porque milleiros de persoas se detiveron nos bares de Bos Aires a ver o partido e todos estaban co Deportivo. Finalizou este dirixente da Federación de Sociedades Españolas na Argentina, son seguidor do Celta, pero vivo este título que obtivo o Deportivo como propio porque gañou Galicia. E por fin, Alfonso, se ven as formigoneiras. Sí, aí as temos, efectivamente, non vemos como chegaban a Coruña, como chegaban a Riazor, pero sí, aí as teñen xa marchando do estadio, marchando onda hacia a Coruña, ainda están polo paseo marítimo e as famosas formigoneiras dos éxitos do Deportivo que chegaron desde Carballo, pois están xa marchando, tanto aplauso tamén dos aínda centos de afeccionados que están nos aledaños do estadio de Riazor. Antes falaba Javier Irureta dun éxito dos adestradores españoles. Fíxense neste dato, Deportivo, que é o campeón, ten un técnico español. Despois Barcelona, Valencia teñen a Fanjal e a Cooper, pero a partir de aí todos son técnicos nacionais. O Zaragoza con Chechu Rojo, imos por orden da clasificación. O Real Madrid con Vicente del Bosque, que colleu o Real Madrid logo de que fose destituído John Benjamín Toshak. O Alavés de Manuel Esnal Mané. Despois o Celta con Víctor Fernández, o Valladolid con Gregorio Manzano e o Rayo Vallecano con Juan de Ramos. É dicir, dos 9 primeiros clasificados, 7 están dirixidos por técnicos españoles. O vicepresidente primeiro do Goberno e ministro da Presidencia, Mariano Rajoy, extendeu a súa felicitación a todos os coruñeses polo título do Deportivo, aos moitos galegos que hai no mundo e aos españois que ven o Deportivo con simpatía. Dixo o ministro, dixo o vicepresidente do Goberno que en 1994 houbo unha desolación colectiva e é comprensible tanta ledicia. Rajoy rematou dicindo que seguro que este título non é o derradeiro. Ímonos ata a Fonte de Catro Camiños, estamos a ver imaxes, pero xa podemos conectar, xa podemos escoitar a Alfredo Malde, redactor da Televisión de Galicia, que está tamén na Fonte de Catro Camiños, onde lles gustaría estar, seguro, os milleiros de galegos que nos ven, que nos seguen, que nos escoitan desde o exterior. Alfredo Malde, boas noites. Saúdos e moi boas noites dende a Praza de Catro Camiños. Esta afección é espectacular, está a encher por completo a Praza de Catro Camiños e todas as rúas colindantes a esta zona. Un amplo dispositivo de seguridade formado pola policía local e por policías antidisturbios vela para que ninguén invada a fonte. Todo o mundo respetando esas normas das forzas de seguridade para que despois se poidan achegar aquí no momento estelar da noite a expedición do Deportivo da Coruña, os flamantes campións da Liga. Hai disposto un espectáculo de luz e de son, como vostedes poden comprobar, con grandes canóns de rayos láser e uns autoparlantes para vivir de cheo a festa. Ademais, está a ver un concerto móvil, explicámonos, un camión con escenario no que está a tocar en directo
o grupo que lidera Gandhi, o autor do himno do Deportivo, do himno roqueiro do Deportivo. Cando arestora sobrevoa a fonte de Catro Camiños, un helicóptero iluminando toda a fonte, facendo o delirio dos aquí presentes. Non hai que lamentar ningún tipo de incidente. A afección deportivista estás a comportar con absoluta deportividade e con exquisita tranquilidade polo momento. Algún espontáneo alterou a festas encaramándose o alto da fonte, onde impera aí unha reproducción xigante da Copa da Liga. Lembramos moitas celebracións aquí en Catro Camiños, pero ningunha coma a de hoxe. A fonte de Catro Camiños testemuñou dende sempre moitísimas celebracións deportivistas. Na última década, nos 90, foron numerosos festexos, coa conquista da 50 edición do Trofeo Teresa Herrera, coa primeira victoria en Liga fronte ao Barcelona e ao Real Madrid, e un longo etcétera. Pero destacamos agora 6 momentos álxidos na historia deste club. O ascenso a primeira división foi o 10 de xuño do 91. Riazor vibraba e a fonte de Catro Camiños tamén. O ano seguinte, coa permanencia naquela promoción fronte ao Betis. Despois, o 23 de maio, un gol de Marcos Vales fronte ao Zaragoza significaba a primeira clasificación do Deportivo para a disputa dunha competición continental. Un cuarto momento álxido aquí en Catro Camiños foi o 27 de xuño do 95, cando se conseguiu o primeiro título oficial do Deportivo, a Copa do Rei. Despois, a conquista da Supercopa, pero, desde logo, como o de hoxe, é incomparable. Atrás queda xa as fantasmas daquel 14 de maio do 94, cando ese malogrado penalti de Jukic no último suspiro impedía que a Liga viñese para Coruña. Hoxe, 19 de maio de 2000, a Liga xa está aquí. 6 anos e 5 días despois o soño por fin se cumpriu. Trátase do fito máis importante nos 94 anos de historia deste club, e a afección deportivista está a celebralo por todo o alto. Non queda ningún só recuncho por encher nesta praza de Catro Camiños, nin tampouco nas rúas adxacentes. En Concepción Arenal, na avenida de General Sanjurjo, aquí se vive por todo o alto a festa. Pois a verdade é que esa xente na avenida do General Sanjurjo ben deixa as claras que hai moitísima xente, milleiros de persoas celebrando o título de campeón do Deportivo. O alcalde da Coruña, Francisco Vázquez, que hoxe, lembren, regresou ao palco do Estadio Municipal de Riazor despois de 10 anos de ausencia, augurou despois do título do Deportivo na Liga Española que agora, leo textualmente un despacho da xencia EFE, chuparemos Europa. Fixemos historia, declarou o alcalde da Coruña, que en referencia ao desenvolvemento do partido sinalou que é mellor que os goles se conseguiran ao comezo do mesmo, porque así o vivimos máis tranquilos. Son as 12 da noite menos 12 minutos. Hai aproximadamente unha hora o Deportivo proclamábase campeón da Liga de Fútbol da temporada 1999-2000. Nos minutos chegaremos á cuarta hora deste programa especial da Televisión de Galicia, pero quedan moitas horas por diante. Despois da publicidade, despois dunha pausa merecida, volvemos con vostedes.
Faltan 7 minutos para que sexa medianoite, 7 minutos para que pase a historia este 19 de maio, pero que 19 de maio máis lembrado por parte de todo o deporte galego, por parte de todo o fútbol galego, especialmente por parte dos milleiros de persoas que xa ven se agolpan nas rúas da Coruña, na Fonte de Catro Camiños, agardando a chegada dos xogadores de Javier Irureta. Está previsto que abandonen dentro dun momento o Estadio Municipal de Riazor, aínda están dentro do estadio, e que se trasladen en autocar ata a Praza de Catro Camiños, onde os agardan, é imposible calcular, 70, 80, 90.000 persoas. A verdade é que nunca se sabe. Hai declaracións tamén do presidente do Deportivo, Augusto César Lendoiro, que manifestou hoxe que o título de Liga que o seu equipo logrou esta noite permítelle entrar na selección de ouro do fútbol mundial e engadiu que dedicamos este título a todos os españois e galegos que están fora. Lendoiro efectuou estas manifestacións a través da megafonía do estadio de Riazor, coa que se dirixiu aos milleiros de afeccionados que saltaron ao terreo de xogo e as dúcias de milleiros que aínda seguían nas bancadas. Vemos a toda esa xente agolpada nas rúas da cidade. Comentar así unha anécdota agora que xa rematou o partido. Como saben, sempre antes dun partido desta trascendencia, pois aparecen as meigas pitonixas que coas súas cartas intentan aventurar un posible desenlace. Hubo unha que saiu nun medio de comunicación que decía que hoxe o Deportivo ia perder a Liga. Tan só había un remedio, e era que Augusto César Lendoiro deixara que pasase o estadio de Riazor a presenciar o partido, e así ela pois podería un pouco desfacer o meigallo e conseguir que o Deportivo conseguise lograse o título de Liga. Debeu pasar. Debeu pasar, supoñemos que sí, porque estaba totalmente convencido. Seguimos vendo imaxes de xúbilo, de ledicia, de toda a afección do Deportivo. Volvemos ata a Praza de Catro Camiños porque se nos estamos mirando as imaxes que están vostedes observando nas súas pantallas, pois hai un redactor da TVG que ten unha privilexiada situación, unha privilexiada atalaya. Desde a cal, pois ve todo ese balburdio de xente na Praza de Catro Camiños. Alfredo Malde. Privilexio a posición nosa dende aquí, dende a gestoría Pausada, onde está situado este operativo da Televisión de Galicia, pero tamén complicacións para falar debido ao ensordecedor griterío que está a proporcionar a afección deportivista. Non cabe ningunha súa persoa máis aquí na Praza de Catro Camiños. Están todas as rúas ateigadas, a Rúa de Concepción Arenal, a de Fernández de la Torre, a Avenida General Sanjurjo, a Ronda de Nelle. Para que se fagan unha idea, mesmo na ponte de Alfonso Molina, no seu cruce coa Ronda de Nelle, hai xente seguindo esta celebración deportivista. E como non, hai anécdotas que contar, como esa xigante copa que preside a Fonte de Catro Camiños. Público que despois disparou extintores formando unha grande algarabía. Despois unha árbore queimada que proporcionou algún pequeno susto, pero que rapidamente chegaron os efectivos dos bombeiros e que apagaron. E despois, como non, algún cautro espontáneo que animou a festa subíndose a fonte, sendo rapidamente retirado polos efectivos dos antidisturbios e despois tamén subidos os semáforos. Aquí a festa é inenarrable. Con cuidado, que nos facer? Vamos, Moitos xogadores do Deportivo, moitos aficionados, o seu propio presidente, o tamén o vicepresidente do goberno, quixéronse lembrar nas súas declaracións posteriores a este partido, quixéronse lembrar dos galegos do exterior. Pois ben, imos ver imaxes que nos chegan desde Bruxelas, desde a capital de Bélxica, onde moitos galegos celebraron o triunfo do Deportivo como se estivera na Coruña. Son imaxes concretamente que nos chegan, e insistimos, desde a capital belga, desde a capital europea, desde Bruxelas. Emigrantes galegos, emigrantes españois, algúns coa camiseta do Atlético de Bilbao, outros coa camiseta do Deportivo, celebraron o triunfo do equipo coruñés e deixaron a súa testimonia nos micrófonos da Televisión de Galicia. Bueno, este año no necesitamos ni penaltis ni nada. Hemos ganado la liga en el primer tiempo y sin penaltis, sin Jukic, sin Valencia, sin nada. Para el año que viene. El año que viene, campeones de Europa. Campeones de Europa. Europa Depor, toma Barça, toma ya. Este año es nuestra, sin prima, sin nada. Todo para nosotros. Campeones. El año que viene para Europa. Y campeones. Y ya está. Estoy moi contento de que o Deportivo por unha vez seña campeón de Liga. Mereceu non hai moitos anos, este ano chegou a conseguirlo. Moitas gracias, Depor.
Fai 30 semanas que está aí en riba e nunca baixou. E agora demostrou o que é o Depor! ¡Viva el Depor! ¡Viva el Depor! Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas Rianxeiro, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas Rianxeiro, Que te vas a marear. mucho Virxen de... Aí teñen a afección dos galegos de Bruselas, da capital belga. Lembren que o Deportivo xogará a Liga de Campións a vindeira temporada, a primeira vez que o fai un equipo galego nesta máxima competición continental por clubs. Escoitamos a Arsenio Iglesias, Esta porque sucediu un millón, claro. declaracións do ex-adestrador Eu do imagino que se Deportivo. acordará dos que están aí abaixo, que estiveron con vostede, de Irureta, que tamén se acordou daquele equipo. Tivo unhas palabras moi bonitas, Irureta, estes días. Bueno, el sabe que é duro, non? É duro, cando tes que competir, estás un día e outro, un domingo e outro máis tarde, pasas por moitas dificultades. De vez en cando, pois, tes un pequeniño golpe de felicidade, porque podes conseguir un campeonato, non? Pero perdes tantas veces, el sabe o que é iso, posiblemente por darse de conta da tragedia que foi para nosotros aquel día, non? Acordarase de alguén aí abaixo, porque aínda quedan dos seus, Sí, bueno, pois eu supoño que serán os que habrán posto moito orden neste sentido. Como dicindo, xa houve outro momento que estuvo moi cerca e quizá pois non tuvemos o tranquilos que debéramos ou as circunstancias eran outras, non? Porque eu sempre digo que aquel ano dos últimos 30 puntos o Barcelona ganou 28. Este ano, claro, non se dou esa circunstancia que o perseguidor empuxara tanto, non? Isto non quita nada, non quita méritos, porque as cousas son como son. Pero nosotros tuvemos un final de Liga que viñamos para menos e o Barcelona estaba como unha moto. Si menospreciar a ninguén, pero a min veñen na cabeza dous nomes, dúas persoas que levan este equipo moi dentro do corazón. Fran e Xosé Ramón. Teñen que ser dos máis felices que hai agora mesmo nese vestiario, non? Sí, eu creo que sí. Eu supoño que Mauro e Donato pois tamén son xente que estaba daquela, son unhas persoas excelentes, e entonces eu creo que todos estarán inmensamente contentos. Bueno, como todos os xogadores, pero estos de alguna maneira especial, porque son un pouco como si foran de por aquí, non? Se hubieran nacido pois aí en Monte Alto ou na Gaiteiro, por poñelo así, non? Unha última cousa, mister, vostede que sabe moito de todo isto, a partir de agora que? Que lle queda agora ao Deportivo? Bueno, o Deportivo conseguiu unha cousa moi importante. A partir de agora, pois mira, seguir facendo as cousas ben, ter suerte porque este é un xogo e hai que ter suerte. Eu supoño que isto non é para mal, que é para ben. Gracias, maestro. Gracias. Luego. Bueno, muchas gracias. No podemos evitar eso y al final, bueno, pues mira, que sea lo que Dios quiera, ver qué es lo que ocurre cara a los próximos partidos que tenemos tanto del Fabril como del Deportivo. Vamos a ver en qué condiciones ha quedado, no solamente el campo, sino de forma especial las porterías, ¿no? ¿Pedía a algún jugador que suspendiese el amistoso para poder seguir celebrándolo? No va a ser así. ¿Cómo? No, lo podemos celebrar otros días, o sea, pero los partidos hay que jugarlos y el homenaje a la afición hay que dárselo, ¿no? Presidente, solo un minuto, si estamos en directo para toda Cataluña en Comradio, sería creo que un placer para mi compañero Pito Abril, que está en los estudios en Cataluña, poderle saludar y supongo que felicitarle por este éxito rotundo del fútbol gallego, que es la victoria en la Liga. ¿Dejáis un sitio? Venga. Estamos a recibir imaxes, declaracións de varios protagonistas deste fito histórico do fútbol galego. Escoitábamos a Lendoiro. Dentro dos minutos creo que poderemos escoitar os xogadores do Deportivo. Por certo, todos eles co pelo pintado de branco, a maior parte deles. Víamos antes a Salmiña, tamén Fran, Songo, sí, Víctor. Pero parece que ten truco, porque teñen aí como unha especie, non sei, de peluca. Papel de aluminio. Papel de aluminio que ponen por encima. Creo que hace 4 años que yo estoy aquí, yo creo que echamos los 4 años que estoy aquí una
casi una tiempo regular porque el primer año que estuve aquí fuimos el tercero, el segundo año pasamos mal, el tercer año fuimos el año pasado sexto. Yo creo que somos muy regular, casi los 5 o 6 años que somos el Deportivo está creciendo cada año. ¿Es el título más importante de tu vida? Sí, hombre, un título más importante de mi vida porque para ganar una liga en España no está fácil porque hay solamente Real de Madrid y Barcelona. Para que un equipo como Deportivo gane una liga tiene que estar muy regular durante la temporada. Demostramos este año, yo creo que somos muy felices, un día muy feliz para la ciudad de La Coruña. Ya, ¿que nos puedes decir qué tienes debajo? Es blanco y azul. Una sorpresa. No lo puedes descubrir. No, de momento no sé, porque tiene que primero que está rubio y luego tiene que elegir un color que tú quieres. Dicías, José Manuel, que están teñidos os xogadores do Deportivo, ¿no? Sí, había sorpresa, era que había un perruqueiro no vestiario do Deportivo e todos os xogadores foron pasando polas súas mans. Teñen agora a cabeza tapada e hai máis declaracións. No sé qué pienso, me tira al suelo y Mono se ponía por encima besándome. Son cosas yo creo que en este momento quitaba todos los nervios que estaba dentro del campo, dentro del estadio, fuera del estadio, y en este momento el título estaba seguro. ¿Alguien para dedicarse? Sí, yo dije el gol de hoy era para mi mujer y para mi hija, y el título era para una persona que hace un año fallecí, y era una persona muy importante para mí porque era la asistente de mi representante, entonces dedico el título a ella. Hai declaracións tamén de Donato que nos chegan por axencia e que dedica o título ao Superdepor, aquel Deportivo de principios do 90 que, segundo Donato, forxou a trayectoria do actual Deportivo. Está confirmado que dentro dos minutos os xogadores do Deportivo van a ir cara a Fonte de Catro Camiños en autobús, e con esa sorpresa vai ser como unha especie de arco da vella, porque non todos levan o pelo tinguido de azul, senón que hai moitas sorpresas que veremos despois, algúns que o levan branco, outros loiro, hai quen incluso o leva verde, e quen non quería tinguir o pelo, o único xogador de vestiario era o brasileiro Mauro Silva. O resto pasaron todos polas mans do perriqueiro. Escoitamos, creo que podemos escoitar agora nada máis e nada menos que a Miroslav Jukic. Dicíamos hai tempo que moitos dos aficionados do Deportivo terán unha especial lembranza. Les felicito lembranza y les deseo mucha suerte. Ha sido, yo creo que justo premio a un gran trabajo que están realizando últimos 10 años, y yo creo que ha sido un merecimiento, un justo premio para todo lo que han hecho por fútbol español en los últimos 10 años, un equipo pequeño pero que se consagrado entre los grandes de fútbol español, europeo, y yo creo que tiene un gran mérito, ¿no? Con este título se acaba. No es un partido tan brillante, pero habéis puesto un par de cojones para ganarlo. Sí, bueno, hemos puesto lo que hacía falta. En segunda parte hemos salido arrollando al rival, y entonces los goles han venido porque lo hemos metido en su área, encerrado allí y presionándole, no le dejamos salir, y entonces, bueno, llegaron los goles, ¿no? Digamos, ¿estás pensando en algunos compañeros en concreto o algo? Sí, hombre, bueno, a los compañeros seguramente que a Fran, a Mauro Silva, al Donato, a Jokanovic, a la gente que conozco, ¿no? Con Pauleta, gente con quien más trato tengo, y la verdad que me alegro muchísimo por todos ellos, y lo han merecido porque han sido más regulares esta temporada, y yo creo que el mejor fútbol han hecho, ¿no? Quizás se olvide ya por fin, ¿no? No, mira, yo te digo que con este título, ¿no? A mí no me importa estas cosas son cosas que no tienen ninguna importancia para mí, y Deportivo, lo más importante es, yo creo que Deportivo está donde se lo merece, y ha sido un premio a constancia, ¿no? ¿De Valencia tendrás un premio en París? Sí, nosotros lucharemos por conseguir el título de Europa, de campeones de Europa en París. Estamos en muy buen momento y debemos de aprovecharlo, ¿no? O mércores, Jukic estará en París no Estadio Saint-Denis, loitando pola Copa de Europa co seu equipo contra o Real Madrid. Eu creo que xa definitivamente Jukic historia, e aquela fantasma que sempre se paseaba nos momentos cruciais, nos partidos importantes de Deportivo, aquel lanzamento errado hai 6 anos por Jukic, definitivamente acaba de pasar a historia. Hoxe
19 de maio, xa estamos no día 20 porque pasan 8 minutos da medianoite. Nestes momentos, dúcias de vehículos e afeccionados do Deportivo celebran ruidosamente polas rúas de Caracas o primeiro título de liga obtido polo equipo galego. Varios centenares dos residentes simpatizantes do Deportivo reuníronse na Irmandade Galega onde vitorearon continuamente a victoria sobre o Español. En Venezuela residen 150.000 galegos, segundo fontes consulares españolas. Habría que buscar e habría que consultar e habría que mirar moito, pero eu creo que nunca un título de liga en España foi tan celebrado fora de España como este. Efectivamente, porque son, bueno, xa de por sí, o pueblo galego un pobo que adoita migrar, hai moitísimo, sobre todo por Hispanoamérica, e o que estamos vendo agora é como tinguían, pois eso, case que a totalidade de xogadores do Deportivo o pelo. Estamos vendo as imaxes nos vestiarios, efectivamente, vemos como prácticamente todos tiñan o pelo tinguido. Entre agora estamos observando imaxes de Riazor, pero os xogadores do Deportivo, pois non sei se foi unha aposta que fixeron entre eles, non sabemos se chegaron a acordo. O caso é que todos pasaron polo perruqueiro. E algúns están tinguindo non só a cabeza, senón tamén a perilla. A verdade é que están descoñecidos, non sabemos, estamos recibindo imaxes desde os vestiarios do Deportivo por liña interior, e un deles, non o vemos agora na imaxe, pero un deles ten tamén a perilla tinguida de branco. O que pasa é que como está de branco, tanto a perilla como o coiro cabelludo, pois non sabíamos, non acertábamos a ver quen era, porque está totalmente irrecoñecido. Mentre veíamos o perruqueiro un pouco dándolle as instruccións, explicándolle como se facía todo isto a Xosé Ramón e a Basir, que estaban un pouco escépticos, non, con este tema. Naibé tamén pasou, algúns tan só tinguiron as patillas, o bigote, na que a maior parte foi todo o pelo. Así van a ir ata a Praza de Catro Camiños, que é o que estamos vendo arestora, a celebrar co resto de seareiros este título. Aí teñen a fonte de Catro Camiños que agarda a chegada dos xogadores do Deportivo. Aínda non saíron os xogadores do Estadio Municipal de Riazor, de feito, hai centos de aficionados agardando as portas de tribuna, a porta de autoridades, a saída dos xogadores de Javier Irureta. Faltan 19 minutos para as 12:30 da noite. Imos facer unha nova pausa para a publicidade. Queda moita noite por diante, queda moito a festa na Coruña para contarlles, así que imos tomarnos un pequeno respiro, pero non marchen porque axiña volvemos con vostedes. Dicíamos antes que en moitos sitios do mundo están a celebrar o título do Deportivo. En Venezuela, na Argentina, en Bruxelas, en Suiza e tamén aquí en España. Por suposto na Coruña, en Santiago de Compostela e en Barcelona, na cidade do máximo rival do Deportivo nas últimas xornadas na loita polo título, están a celebrar como se estivesen na Coruña
o título do Club Coruñés. Imos ver imaxes que nos chegan desde a cidade de Condal. La teníamos merecida. Barcelona, que seguiron o partido a través da televisión e que despois se botaron á rúa, ás rúas da cidade de Condal para celebrar a ritmo de Muñeira o título do equipo coruñés. Unha festa que tivo que aprazarse no seu día, hai 6 anos, pero que agora, por fin, se puido celebrar. Se pode celebrar, porque aínda están a festexar en Barcelona o título do Deportivo. En Riazor empezan a seguir os xogadores do estadio, empezan a subir xa o autocar. Vamos a ver se é posible, aí teñen as imaxes que nos chegan desde o Estadio Municipal de Riazor, todos co pelo tinguido, algún, como é o caso de Jaime, cun sombreiro na súa cabeza. Todos empezan a subir o autobús descapotable descoberto e a 1:20 da madrugada xa terán difícil, seguro, a saída do Estadio Municipal de Riazor. Imagínense a chegada á Praza de Catro Camiños. Aí está Flavio, que nun principio fora o primeiro en subirse o autobús, despois, vendo que tardaban todos os seus compañeiros, decidiu volver os vestiarios e así acompañalos na que semella xa definitiva. Esta vez, os xogadores do Deportivo, o pelo tinguido de amarelo. Amarelo, branco, sí. Branco, un pouco de todo. É difícil ver desde aquí. Vemos a Couva, algúns están realmente irreconocibles co seu novo aspecto capilar. Flavio, que non puido xogar, é un dos máis eufóricos, igual que o propio porteiro Couva. Iso que hai moitos que prácticamente non participaron esta temporada. No Deportivo non tiveron moitos minutos, pero aí están, incluso xogadores, por exemplo, José Manuel comentaba que hoxe iba a estar na festa do Deportivo, xogador que está cedido no Compostela. Xa falaba antes incluso Javier Ureta de que tamén Carlos Ballesta ia celebrar co resto de xogadores este título, e que Carlos Ballesta formou parte do corpo técnico ata aí escasamente un mes, que foi cando tomou as riendas do conxunto santiagués. Aí vemos como está a celebración impresionante da afección e os xogadores. Non están todos, ainda falta algún por subir o autocar, mentres continúan os berros da afección, coreados desta volta tamén polos propios xogadores. A maioría están de loiro, haberá que ver se Irureta se tinguiu o pouco pelo que ten. Aí vexan como ainda os máis rezagados están a subir agora o autobús do Deportivo campeón. Seguen subindo a planta superior algúns xogadores que teñen a Scaloni, a Basir, un marroquí loiro. Irureta e Paco Melo non se tinguiron. Podémoslo confirmar porque acaban de subir tamén. Vexan a Fran, o capitán deportivista. Ao seu lado, creo que está, sí, é Xalmiña, bebendo un refresco. E o chándal que acaba de lanzar Fran debe ser unha peza colectada polos centros de seguidores que agora están coreando os seus xogadores. Aí temos a Fran que, despois de celebrar o título, pois seguramente marchará a próxima semana ata a Toxa. Ali, en principio, debe ser un dos convocados por José Antonio Camacho nesa primeira preselección que vai facer. Ainda definitiva será o vindeiro sábado, dentro de 8 días. E Fran, de seguro, aparte coa temporada que fixo no último treito, Fran seguro que está aí.
Pois seguimos agardando que inicie a súa marcha o autobús do Deportivo. Vexan a Xalmiña, que é sen dúbida un dos máis animados e un dos que máis animan os seguidores. Está agora mesmo literalmente colgado da barandilla do autobús cunha bufanda do Deportivo no seu pescozo, animando como que máis os seguidores do Deportivo. Jaime, que pasa por ser tamén un dos xogadores máis simpáticos, máis bromistas do Deportivo, tamén está facendo das súas e tamén está a participar activamente nesta ledicia de toda a Coruña, de toda Galicia. Xalmiña máis eufórico que fora tamén aquel home que hai 2 xornadas, cando lle marcara aquel segundo gol o Real Zaragoza, pois tivera unha euforia quizáis desmedida porque lle causara a expulsión. Agora sí, Xalmiña xa pode celebrar co resto de compañeiros o título de Liga. Este creo que é Scaloni, este que vemos á esquerda, outro que, bueno, que non perde oportunidade tampouco de animar o que ten. Os argentinos son os que mellor están a pasar. Eles, Fran e Xosé Ramón, é verdad que o corpo técnico con Irureta a cabeza está un pouco aí a amarse de tanta ledicia, de tanta euforia no autobús. Bueno, a verdade é que eu non sei se queda alguén na Coruña nas súas casas, porque é impresionante a cantidade de xente que está no Estadio Municipal de Riazor, pero que, de verdade, o que está a pasar na Fonte de Catro Camiños, aí o teñen, é realmente histórico. Creo que se desbordan por completo as previsións das autoridades, as previsións das forzas de seguridade, que falaban inicialmente de 100.000 persoas, pero que vemos esta imaxe da Fonte de Catro Camiños e Alfredo Malde, que está ali. Eu creo que hai máis de 100.000 persoas, polo que nos contabas a máis antes, que a Avenida Xeral Sanjurjo tamén estaba ateigada de xente. Ten que haber máis de 100.000 persoas na praza de Catro Camiños e aledaños. Pois a verdade, dende a praza de Catro Camiños, que é difícil facer un cálculo ata onde alcanzan a nosa ollada. As xentes están por todas as rúas colindantes á praza de Catro Camiños. Hai xente mesmo na praza da Palloza, unha praza colindante a esta praza principal onde se celebran os éxitos do Deportivo. Non lembrábamos ningunha celebración deste estilo. A noticia polo momento aquí en Catro Camiños é a exquisita deportividade coa que se está a festexar este título de Liga. Non hai que lamentar ningún tipo de incidente. As ambulancias tan só tiveron que efectuar unha soa saída e foi por un desmayo debido a bo seguro a cantidade de xente que existe aquí en Catro Camiños. Non cabe ningún só alfiler. Isto é unha cousa certamente impresionante, Alfonso. Temos imaxes de Catro Camiños, antes víamos imaxes de Riazor, pero que parece ser, segundo informacións que nos chegan desde a Coruña, en todo o traxecto que vai desde Riazor ata Catro Camiños é imposible, por non decir moi difícil, que o autocar se abra paso. Estamos vendo o paseo marítimo, está totalmente baleiro, e supoñemos que por aí terá que tomar o autocar, porque é imposible, insistimos, que faga por outra parte, por outra zona da Coruña, porque o tráfico rodado está cortado e hai tantos seguidores do Deportivo que sería imposible que o autobús se desplazase por esa zona. Ese que vemos aí coa gorra é José Manuel, creo. Pareceume entender que era José Manuel Schurrer. Vemos a Ricardo Moar, a Richard, un dos membros do corpo técnico do Deportivo. Este sí que se te equivoca. Falta o bigote. O mellor é un xogador a proba polo Deportivo este que estamos a ver, pero non. Seguramente que sea algún amigo ou parente dos amigos. Pois xa deben estar prácticamente todo o plantel na parte alta do autocar. Que non voten moito os que están na planta de arriba, porque igual acaban abaixo. Porque está temblando demasiado o autobús.